Ei, escoita xa que vai comezar Radio Sintónica, Radio Carcamal, Radio Carcamal, Radio Carcamal, a do Torreilla e Radio Carcamal. Radio Carcamán, a radio do Colexio CEIP Torreilla. Ola a todos e todas as ointes de Radio Carcamán. Son Noela e no programa de hoxe o meu equipo de radio formado por Zulema, Martina, Cristina, Iván, Adrián e Alejandro vamos contar unhas noticias moi interesantes. O luns 17, no cole, o alumnado de terceiro, cuarto e quinto tivo ás 12:15 un obradoiro con Cris Collazo en polos creativos. Chamábase A Cova das Letras. Era unha obra de teatro sobre a igualdade. Contáronnos os nosos compañeiros que lle puxeron como exemplo unha árbitra a que lle pagaban menos que os homes aínda que facía o mesmo traballo. Por outra parte, a illa busca fórmulas para preservar os seus montes. Varios colectivos, entre eles Arousa en Transición e os comuneiros, reúnense para diseñar un futuro centrado en especies autóctonas e impacto paisaxístico. En esa reunión reflexionouse sobre como protexer e cuidar mellor entre todos o monte veciñal en Mancomún, pero tamén os terreos privados. O encontro repetirase o próximo 13 de decembro, no que definen como unha xornada de inspiración a que están invitados todos os veciños da illa. Este luns 24 o grupo de vacas ás 12:15 virán ao noso colexio. Na aula de música tamén falamos delas. Chámanse Paula, Falla, Inés e Guillerme, que fan versións de cancións famosas. Ademais, o martes 25 de novembro, o noso colexio participará no acto que se vai facer diante do Concello. Elexiremos 2 nenas e nenos de cada nivel para que nos represente ese día. O martes 18 de novembro, na aula de Polos Creativos de 5 a 7, hubo unha escola de pais e nais titulada Educar con respeto, límites, empatía e coherencia. Foi impartida pola psicóloga Gema Domínguez Gondar. O alumnado Día de Infancia. O alumnado de primeiro de primaria foi o encargado de traballar esta conmemoración do 20 de novembro. Fixeron unha montaxe de fotos que podedes visitar no corredor de secretaría. Están no panel laranxa. O pasado sábado 15 e venres 14, a selección española sub-17 entrenou no campo de fútbol Salvador Otero. Foi un entrenamiento moi emocionante. Hoxe venres 21, o alumnado de terceiro e cuarto tivo na segunda sesión o obradoiro de tenis de mesa, que estivo super chulo. Ola, hoxe falareivos o CB Dorna e os seus partidos. O sábado xogarán o Dorna Campín Salinas ás 12 da mañá no IES Frei Martín Sarmiento. O Dorna Aldea Restaurante Vinoteca ás 12 da mañá no pabellón de Caldas. O Dorna Lavandería Confianza ás 6 da tarde no pabellón de Baltar. O Dorna Obradoiro do Xufre ás 4 da tarde no pabellón de Baltar. O Dorna Boa Vida Gastrobar ás 10 da mañá no Castelao e o Dorna Restaurante Ameca ás 10 da mañá no Fontecarmoa 2. O domingo xogarán o Dorna Areoso Calla Suc ás 12 da mañá no Colexio Torre e o Dorna Tabernos Barrales ás 10 da mañá no Colexio Torre. Vaya fin de partidazos! Ben, xa rematamos o informativo de hoxe. Queríamos darvos unhas apertas, sobre todo ás nosas mestras Belén e Mila. Ata